Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Bos días, queridos e queridas ointes de Radio Clementina. Benvidos e benvidas neste día tan especial para esta emisora e para a nosa escola. Hoxe é un día histórico para toda a comunidade educativa do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar, porque esta mañá inauguramos o estudio de radio José Hermida, de Radio Clementina. A continuación, demos paso á directora do centro, dona Loli González. Un forte aplauso, por favor. Bos días. Hoxe, para inaugurar o noso estudio de radio, temos a sorte de contar co apoio de persoeiros moi importantes da política da nosa vila e do mundo do xornalismo galego. Esta mañá, quero darlle a benvida e agradecer a presenza na nosa escola ao alcalde de Caldas de Reis, don Jacobo Pérez, a dona Mamen Hermida, directora de Radio Pontevedra, Cadena Ser, a don Manuel Fariña, tenente de alcalde da nosa vila, a Alfonso González, xornalista de Radio Pontevedra, Cadena Ser, e a Luz Espiño, xornalista e presentadora do programa La Opinión de Radio Pontevedra, Cadena Ser. A todos eles, dicirlles que nos sentimos moi honrados e moi emocionados de que estean esta mañá na nosa escola para apadriñar este estudio de radio que hoxe comeza a súa andaina. Moitas grazas! Chegou a hora de cortar as cintas que inaugurarán este estudio. Xa temos aos nosos convidados coas tesoiras preparadas, así que toda a escola vai facer con nós unha conta atrás para o corte da cinta. Preparados e preparadas? Que se escoiten moi altos as voces clementinas. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... ¡Xa! Don Jacobo Pérez, alcalde de Caldas de Reis. Benvido a Radio Clementina. Como está? Moi ben, moitas gracias. Podería dedicarlle unhas palabras á nosa audiencia neste día tan especial? Pois, como dicía a vosa dire, hoxe é un día de moito orgullo e de moita emoción tamén, sobre todo das mamparas para acá, non? Solo hai que ver aos profesionais do medio, demais, tamén, que un éxito máis do cole, noraboa, que teñades moito éxito con esta nova andaina. Saudamos tamén nesta mañá tan emocionante a dona Mamen Hermida, directora de Radio Pontevedra, Cadena Ser. Benvida, Mamen. Hola, buenos días. Ten toda a nosa audiencia escoitando. Podería adicarlle unhas palabras? Bueno, yo es que estoy tan emocionada ahora con esta inauguración. Y nada, yo daros la enhorabuena, me parece maravillosa esta inauguración y sobre todo que es a raíz de unos premios dedicados a mi abuelo, me parece como algo tan bonito y que haya salido esto, me parece que os den la enhorabuena y a los profes y a la directora y hay algo maravilloso. Don Manuel Fariña, tenente de alcalde de Caldas de Reis. Benvido a Radio Clementina. Que tal está? Moi ben, a verdade. Queremos agradecerlle ao Concello de Caldas de Reis a obra que fixaron para instalar o estudio de Radio Clementina e gustaríanos que tivese unhas palabras para a nosa audiencia. Pois eu primeiro teño que agradecervos a vos todo o traballo que fixestes para que este estudio pudese realizarse, pudese facerse, non? Porque aquí os ointes non o ven, pero hai moitísimas horas de traballo, tanto dos profes como dos nenos, para montar todo isto. E, sobre todo, animarvos a seguir traballando, porque agora hai que facer moitos programas de radio e aprender moitísimo traballando nesta
nesta Radio Clementina. Entón, agardo que sigades traballando así de ben e poder vir moitas veces a falar con vos e a disfrutar da radio aquí en San Clemente. Damos a benvida tamén na nosa emisora a Alfonso González, xornalista de Radio Pontevedra, moi vinculado coa nosa vila. Que tal está? Hola, que tal? Moi bo día. Grazas por apadriñar a nosa emisora. Poderías ter unhas palabras para a nosa audiencia? Encantado de estar aquí. Sí, de entrada decirvos que tendes unha radio escolar de Champions, con profesores Champions, co cual non hai excusas para facer unha bonita e estupenda radio escolar. A radio son micrófonos, unha mesa de mezclas e uns ordenadores, simplemente, todo tecnoloxía. Pero a radio non é máis que unha plataforma, un templo da palabra. Hai que saber usala e hai que facelo con criterio. Por lo tanto, a radio debe ser intelixencia. Así que, con moita intelixencia, a partir de agora, a usar esta radio escolar. E hoxe contamos tamén con dona Luz Espiño, xornalista e presentadora do programa Estrela de Radio Pontevedra, La Opinión. Bos días, Luz, como está? Hola, que tal? Moi bos días, encantadísima de apadriñar, de estar, enhoraboa e parabéns para todos vos tamén. Temos os micros abertos de Radio Clementina para que lle adique unhas palabras á nosa audiencia. Pois eu quero completar o que dicía o meu compañeiro Alfonso. A radio é tecnoloxía, é micro, pero o máis importante é a voz. E a voz tendes que ser vos a partires de agora. Así que tendes que poñervos a traballar e a aprender moito, porque a radio daravos a posibilidade, e xa o estades a descubrir, de aprender e de tamén facer traballos en equipo. Así que a traballar e gostamos de vos escoitar. Moitas grazas. E rematamos xa este acto de inauguración do estudio Xosé Hermida de Radio Clementina. Moitas grazas de novo aos nosos convidados por estar connosco nun día tan sinalado e por ser parte da familia da nosa radio. E agardamos por todos e todas vos no noso novo estudio, para que sigades facendo radio aquí, en Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Na túa escola.